comentado moitas veces no programa, a xustiza cando é demasiado lenta, pois deixa de ser xusta en sí mesma. Moitísimas grazas por acompañarnos esta tarde. Estivestes bastante mansiños, eh? Bueno, ainda vamos un pouco de mentiroso. É verdade, sí, non me acordo de Calvo e de todo. Claro, que vimos de matar a cucharita. Aí a sexta. Esa soneca que esa sonequiña, une lembrad de moito. dormir ben, 14 anos máis de vida, pero hai que dormir ben, non? Ímolo... Con Raquel Rosa é complicado, que se rebule moitísimo na cama, é unha tía nerviosa. Estaba máis tranquila ali. Que eu casi Ten dúas fillas pequenas e dixo, oportunidade de botar unha soneca. Alabo. Bueno, pois moitísimas grazas por acompañarnos, Manel, Raquel, pero... Se non tendes moita presa, vou vos convidar a que quedes un anaco. Porque, atención, Galicia, chegou o momento. Todo pode ser. Non nos fademos responsables do que vai a pasar. En directo, a esta hora da tarde, están escoitando. Volvemos a Coles, onde moito se fala, bueno, non se fala de outra cousa máis que dese emu que apareceu nunha veiga. O problema é que xa escapou varias veces porque sabe abrir o peche e os veciños están preocupadísimos. Nos mandamos a nosa mellor muller, Alba Moledo. Pensan que este emu pode ser agresivo, pero ti estabas na súa busca. Cales son as novidades? Última hora, en directo, dende Coles. Sí, Raquel, aquí os veciños en Paradela están un pouco atemorizados por lo que ti dis, porque din que este animal é agresivo. Teño que dicir unha cousa, o son que fixo antes Luís parece que funcionou como era o son, porque atopamos o emu. O que pasa que estamos un poquinho afastados del justamente por iso, porque é un pouco agresivo, non, Luís? Sí, bueno, é o que se dicen, todo o mundo comenta de que é agresivo, que non é nada dócil. É porque vexo, bueno, estamos cerca dele, non escapa tanto. Imos intentar achegarnos un poquinho máis, sempre mantendo un pouco a precaución, e mentres, ti sabes de quen é a dona deste animal? Non sei, que é unha señora que vive aquí no pueblo de Paradela, pero non sei quen é, non a conozco personalmente. A nos dixeronnos varios veciños que non quixeron sair diante das cámaras, que non é a primeira vez que acontece algo así, que se escapa un dos seus animais. De feito, esta veciña de Paradela ten vacas, ten burros, ten outros animais, e non é a primeira vez que acontece algo aquí en Paradela, por isto, porque se escapa un animal e hai accidentes. Entón, supoño que por esta situación estades un pouco atemorizados a que pode ir a pasar algo, Luís. Sí, bueno, o máis que salga a carretera un accidente con un coche ou que está con unha persona, vaya. Mira, xa que temos aquí o animal, por que non lle poñemos un nome? Podémoslo bautizar? A ver, a que se che parece a ti? A que se me parece? Sí. Bueno, por o corpo parece unha ovella un pouco grande. Unha ovella un pouco grande. Como é tan alto, igual lle podíamos chamar David Zamor, ou que? Por que non? Non? Non, por que non? Pareces a David Zamor ou non? Bueno, a ver, parecer non se parece, pero bueno. Ten comida por aí ou non ten comida? Hai veciños que lle traen comida. Se ve que sí que deben ter comida, eu non sabía. Eu tiño visto comer como unha ovella para hacer na erva e nada máis. Vale, Diego, grava agora, ven, porque Luís e eu imos intentar tocalo. Luís, atreveste? Vamos a intentalo, como dices. A ver, Luís, ti primeiro. Luís, dalle. Ai. Luís, ten cuidado, Luís. Con cuidadiño. Ai, Luís, cuidado, por favor. Non non está gustando. Non lle está gustando, No, Alba, non quere, Luís, non quere. Non nos quere. Bueno, nos intentámoslo. Imos quedar por aquí, vou quedar aquí con Luís, a ver se conseguimos. O que pasa que se tan agresivo como din, igual é mellor afastarse un pouco del. Mais vale ser precavidos. Se acaso non lo vai a atacar ou algo. Sí, non queremos un disgusto, Bueno, tocalo igual non conseguimos. O que conseguir o que non sei se me escoita. Que teño medo. O que conseguimos é poñerlle nome. Presentovos a todos o novo David Zamor. Bueno, a verdade é que estaban dicindo, non? 1,90 m, pouco manso, e que lle gusta a papatoria, eu penso que está ben traído do nome, non, David? De verdade, non sei, este bullying, non sei a que ven que a miña persona é o mar... Nada, que mira, separados son a fer. Non sei que terá máis medo de que... Sí, bueno, pois os veciños están atemorizados, porque atoparse un bicharraco semellante por aí teibo... E se pecha os peches... Por eso, se os pecha, que listísimo, anda, que agora vas a pallar. Bueno, aí tenden ese emu que está sembrando caos en Coles, pero non seguimos cun tema ben distinto e recibimos no plató a Teresa Castro, médica de atención primaria en Vimianzo. Ela é mansiña de todo, podémonos achegar canto que iramos. Moi boa tarde.